son só seus, son tamén nosos. Son problemas da nosa nación. E deso falamos cando falamos de nación. Non hai nación sen solidariedade e sen unidade. Pero esas persoas non só traían a súa reclamación urxente, tamén nos traían a lembranza do tesouro que foi e pode aínda ser o noso campo. Fixéronnos o recordatorio do vello soño de Castelao e o galeguismo republicano, dun país próspero cunha agricultura e unha pesca que dan pé a un sector industrial. Onde vai ese soño? Onde vai ese tesouro? Unha de tantas cousas que fomos perdendo e que temos que recuperar. E aquí estamos nun novo 25 de xullo, Día da Patria Galega, como lle chamaron os nosos devanceiros do Partido Galeguista e como recuperaron os nacionalistas galegos dende o ano 1968, o Día da nosa razón. Van ser os 100 anos da fundación das Irmandades da Falla, un estoupido cívico e modernizador, e nós, fillos e fillas do noso tempo, continuamos a labor de construir e erguer a nación. A patria érguese no territorio da intimidade, na nación do sentimento colectivo. Así pensaba Manuel María, así sentimos nós. Unimos os nosos sentimentos nunha razón colectiva, unha conciencia colectiva nacida libremente de cada un de nós. Galiza patria, Galiza matria, a ilusión de vivirnos libremente como nós decidamos e coa mesma dignidade que calquera outra xente. O que está a encher esta praza é un río de orgullo. Non somos catro provincias rendidas e sometidas a unha corte madrileña insaciable. Somos orgullo galego, puro e sen volta. Con este orgullo galego decimos que nós non aceptamos que se nos trate como estranxeiros na nosa propia terra. Dicimos que non aceptamos que as nosas palabras, a nosa lingua, sexa tratada como estranxeira no noso propio país. Con este orgullo opoñémonos aos recortes á política de normalización lingüística e denunciamos a un goberno da Xunta que por primeira vez legislou contra a lingua propia do país. Denunzamos traición. Galiza, en galego, Galiza, en galego, Galiza, en galego, Galiza, en galego. E polo mesmo, saudamos a iniciativa da Mesa de Normalización Lingüística que hai 10 días conseguiu unir forzas para protexer o noso idioma. Celebramos a unidade en torno dunha causa de pura supervivencia. O seu éxito vai ser o éxito da unidade nas cousas máis elementais que nos son comúns. Conciencia de nación que nos fai saber que os problemas de cada un de nós, de cada unha de nós, son problemas de todos. E unidade é o que precisamos para defendernos dunha marxinación sostida a través de séculos e de décadas recentemente. Falamos desas gandeiras e gandeiros e falamos tamén dos mariñeiros e mariñeiras que padecen as consecuencias de gobernos incompetentes que as teñen desatendidas. Falamos de nación cando facemos nosa a situación das persoas desempregadas e sen cobertura de ningún tipo. Cando denunciamos a desaparición das axudas pas persoas dependentes. Cando facemos noso o drama das persoas desesperanzadas por unha banca insaciábel. Bos días. Non hai moitos helicópteros filmando a estas 25.000 persoas que están hoxe aquí celebrando este novo triunfo da nación galega. Para nós, patria e nación é defender todo o que é público contra as privatizacións, que son puro espolio do que é de todos e todas. E reclamamos para a nación toda esa mocidade exiliada, mozos e mozas a quen se lles nega o dereito a vivir na súa terra. Unha terra que ten recursos abondos e capacidades para alimentalos e permitirlles unha vida digna, e que non pode facelo por un sometemento a intereses alleos e contrarios aos nosos, ignorando alevosamente o devalo demográfico como se fose un simple fenómeno meteorolóxico e non unha despreocupación culpábel por favorecer o desenvolvemento económico e social do pobo galego. E construímos nación cando nos negamos ao recorte de dereitos gañados polas mulleres tras séculos de sometemento. Esas mulleres que Rosalía nomeou as innumerables coitas das nosas mulleres, no campo compartindo metade con metade cos seus homes as rudas faenas, na casa soportando valerosamente as ansias da maternidade, os traballos domésticos, as arideces da pobreza, soas o máis do tempo, tendo que traballar de sol a sol e sen axuda para mal manterse, para manter os seus fillos e quizáis o pai valetudinario. Parecen condenadas a non atoparen nunca repouso senón na tumba. Cambian as circunstancias, mais non cambia completamente o destino duro de nacer sendo muller, sendo a metade de nós, a metade do mundo.